atopei o libro de Galeano que de verdade me está gustando por encima de todos, que non os lín todos, de todos os que lín, que é Patas Arriba. E anotei aquí, que eu teño en digital, e anotei aquí unha cousa que di Galeano no libro, que é: estamos na sociedade de consumo que precisa xente insatisfeita para que todo siga funcionando. E pareceume moi guai. Pareceume moi guai o momento que arranco o libro, e que a min, as persoas que me sigades en Twitter, teredes visto, creo que ainda estes días publiquei algo así onde falo de a sociedade das rotondas. Me parece que estamos dando voltas e voltas, sabes? Non damos resolto. Cando arranco o libro, Galeano di na primeira páxina aí, Alicia atravesou un espello para ir ao País das Maravillas e poder ver o mundo ao revés. Se fose hoxe, non tería que atravesar un espello, porque o mundo ao revés é o mundo no que vivimos. É maravilloso, é un ensaio que fai unha crítica social moi potente, moi ampla. Supoño que por iso me está gustando, porque eu podo conectalo con todos os meus pensamentos. E xa arranquei e encontrei este paralelismo, non? Entre as miñas rotondas e o Patas Arriba non? O mundo ao revés. Unha certa similitude de pensamento. E isto, en concreto, doume un pouco o pé a querer explicar o momento. Son as cousas que máis me costa explicar. Son os pensamentos que eu atopo que son redondos, porque parto dun punto e ao elaboralo chego a ese punto outra vez. Fago a rotonda, sí? Poño o Patas Arriba, que diría Galeano. Non sei, teria que estudar un pouco esta similitude. Todo isto que veño falando nos últimos vídeos, non? O sistema quérenos insatisfeitas e envíanos unha mensaxe contradictoria, que fala tamén Galeano unha cousa que me gustou moito no libro, que creo que teño visto por aí en internet, que é que el fala da televisión, non? Hoxe con internet no móvil, non? Que o levas na man, é moito máis potente aínda. A publicidade anima ao consumo e a economía prohibiu. Que sería, o libro vai un pouco destas incoherencias e contradiccións na sociedade. A mensaxe que recibimos hoxe dos medios, non? É esa da que falo nun vídeo, podes, debes, fai, se, esfórzate, valo conseguir. Eses sísifos que estamos sempre empurrando unha pedra que despois cae, non? Estamos nese absurdo daquela, en contrapartida a esa mensaxe de se, podes, hai unha mensaxe de que nunca é suficiente. Nunca eres suficiente, nunca fas o suficiente, é máis, se non o consigues, é porque non fixeches suficiente. A mensaxe está aí. Isto eu creo que é insoportable humanamente. Se eu empurro moito a pedra, se eu me esforzo tanto por buscar algo que nin sequera me plantexei se é o que quero, se non que é o que se me dixo que debo querer, é o que a sociedade valida. O lógico é que desconectes. Esta desconexión de nós, do humano, é moi útil ao sistema, que isto dixo non máis vídeos. Convírtenos en productoras incansables.
en consumidoras insaciables. Ser productivas. Porque, ademais, iso sí que o valida o sistema. O traballo remunerado, o facer máis, o conseguir máis. Esa autoescravitude. Fainos consumidoras insaciables, porque ese consumo é un paliativo na agonía emocional, nesa desconexión que facemos de nós, porque é realmente absurdo este sistema de... ¿sí? Sustituímolo por chutes de dopamina, por cousas intensas. E isto tamén nos mantén na inmadurez. Persoas adictas ao chute, a emoción intensa, que xa ni se xestiona, dá igual, xa paso a outra cousa, reel, outra maratón de series. E todo isto leva a consumo. Paga as plataformas, pon o Botox, inscríbete no retiro espiritual, 400 euros e imosche recrear a socialización. E ti vas estar ben. Claro que vas estar ben. Vas estar ben. Neses días ti vas ter o subidón. Que somos casi persoas adictas á emoción e o... creemos que perseguimos a felicidade e o único que perseguimos son alegrías esporádicas. Subidóns. ¿Sí? A alegría non é felicidade. O prazer non é felicidade. A felicidade leva todo iso, mas tamén leva o negativo. A felicidade consiste nunha vida plena. E unha vida plena ten todo. Desconectamos, escapamos do negativo, corremos hacia o chute. Eu desconecto do positivo e chego a esa incapacidade de sentir, a esa morte emocional, ou mantéñome nesa agonía, con pequenos paliativos, o chute, o tal, dalle. Vou aí. O seja, o punto de partida é a insatisfacción. Como dixo Galeano, xente insatisfeita para que todo siga funcionando. E eu vou facendo todo o que a sociedade me di que me leva a esa insatisfacción. Porque eses chutes son xusto chutes. E atrás deses chutes, que é como droga, ven ver a realidade, a miña realidade. Pois a por outro chute. Pero isto mantente nunha insatisfacción que desde esa desconexión non podes nomear, non a entendes, porque ti vas dunha pedra noutra, empurras unha, empurras outra, repetimos patróns como persoas adictas. Que isto tamén o dixo o coreano, o Byung-Chul Han. É unha sociedade adicta. Repetimos patróns, somos Sísifo, repetímolos e mantémonos aí, na insatisfacción daquela. Pero consiste en que a sociedade quere-me insatisfeita e hai todo un sistema de insatisfacción. E o sistema de insatisfacción non é unha conspiración. Son ideas que nós fomos asumindo como boas e que están moi lonxe do humano. A persoa plena que é capaz de sentir, que decide sentir, porque isto tamén é unha decisión, dis tipo, eu vou sentir isto. Eu non estou a gusto, que me pasa? Isto é incómodo, é xusto, tens que produce dor, tens que rascar, non, as túas feridas. A persoa plena
non é unha grande consumidora. Ver a realidade como en Patas Arriba Galeano, sí? Ver a realidade da sociedade, a ti non te leva a querer ganar 500 euros máis. Por unha cuestión de ética, lévate a querer gastar 500 euros menos. Por ecoloxismo, por ser sustentable, por ser unha persoa responsable co planeta. Sí? Non queres ter máis roupa, non queres... E non queres autoescravizarte para o sistema. Porque ti xa mides toda esa productividade, non a ves como unha satisfacción persoal. Ti sabes que non é aí que te realizas. Claro, faz isto velo como unha revelación. Daquela, a persoa satisfeita consigo desde o humano, que ao mellor, pois eu, porque tes un traballo da merda, sabes? E que non tes a grande cousa, e que o que nos dixeron que era éxito é social, e é éxito social, non vai parello o éxito persoal. Ou en pouquísimas ocasións se vai dar isto. O teu éxito persoal ten que ver co humano. E para iso tes que conectar contigo. Tes que mirar o absurdo da vida, padecelo, facer o loito polo que ti querías, non? E xa non queres. E loitar cada día con todo isto, non? Que a sociedade che di para acollerte ao teu. Iso é ética de vida. Iso é ser íntegra. Iso é a soberanía persoal. E iso é un éxito invisible que tampouco interesa que sexa moi visible. Parece o Nietzsche escribindo Ecce Homo. E xa sabemos como acabou iso. Se algunha vez acabo nun psiquiátrico, pois que se compartan os vídeos e que digan este é o Eche muller de Patiño. Porque ás veces vexo cousas cunha claridade. Eu sufrín moito para dicirme estas verdades a mí mesma. É dicir, deixa a puta pedra, non empurres máis desa pedra. Esa pedra non é a pedra que ti querías. Sí. Algo así. O Eche muller de Patiño. Que compararme con Nietzsche é moi Nietzsche. É moi Nietzsche escribindo Eche Homo. Ollo aí. Bueno, dá igual. Se acabo tola, pois non pasa nada. Cousas que pasan tamén. Pero xa o dicía Eric Fromm, que as persoas que tiñan máis patoloxía mental eran as persoas que caían nesa disonancia entre o que si era importante para elas e o que a sociedade impoñía. Non é de extrañar que a saúde mental hoxe en día, así, do xeral da sociedade, sexa ruinciña. Hai que sentir.